pequeniño, pequeñiño, pero con moita eh, moita lección, non? Con moita amiga, sí. Mira, eh, el Patito Editorial acaba de publicar o dicionario ilustrado da reciclaxe no fogar. 150 oxetos cotiáns. Mm, 150 xetos cotiáns, porque a veces a ti non pasa que non sabes uh. en que contenedor tes que tirar certas cousas. Todos os días. Bueno, <laughs> ah, a de bueno, eso... que teño separada a todo o sí, lixo, pero, eh? bueno, hay, o lixo hay da miña casa está que, está separado que pero sí, du... moito, sí, moito, no moito, bueno, pois pues este libro que ven como en cinco capítulos, primeiro fala da regra dos seis R's de Greenpeace repensar, reutilizar, reestructurar reducir, reciclar e redistribuir falanos deso, fala dos distintos contedores de reciclaxe dos símbolos de reciclaxe e despois temos pois pues, xa eses cinco xetos cotiáns que ti abres e dixe, por exemplo, pois onde tirar facturas e tiques de compra? Contenedor azul, papel e cartón. Papel e cartón, sí, e, ese etiquetas sabía. de papel adesivo. E, no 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 de no de brick, no de residuos orgánicos. Residuos orgánicos. Tamén. Por eso digo que eu creo que ah. hai cousas que que dubidamos, que decimos, si isto sí, sí, onde sí, sí. onde tiraremos caixas de madeira, por exemplo, das caixas de madeira da froita. Pois eu diría que co, co, cartón non, co papel tampouco, iría a un, a un específico que non é nin o plástico nin o lixo normal. Non hai ningún específico, hai... así que para un punto limpo. Para un punto limpo, sí, sí. Quero dicir, eh, Igual que pasa, es... co, por exemplo, con unha sartén, con unha tixola. Efectivamente. Ti non tirarías sí, unha sí, tixola. Sí, sí. Non? Pois pues terás que ir a un punto específico para... To, eh, sí, sí, sí. Esas... Eu, por exemplo... Que pásame moitas veces, eh? Sí, sí. Eh, pois pues eso, hai cousas nas que dubidas, eh moita xente cando tira os botes de cristal, tira todo, o vidro no, no, e a tapa, no, no. A ten, tapa ten que ir o de plástico, no? Bueno, <laughs> pues, que Quero se decir de que que <laughs> moitas destas cousas ah, que dubidas, outra cousa, María, Si ten etiqueta de papel, hai que quitar a etiqueta Por de papel que, para, para o lixo de papel. Que hai moitas cousas nas que, nas que duvidamos sí, sí, e estes sí, sí. 150 cotians eu penso que nos poden axudar a mellorar un pouco a nosa reciclase no fogar. E, e para saber que, que é fácil facelo, que uh -huh. só son uns segundiños de, de tirar aquí a, ou noutro sí. lado e de, e de, e de quitalo e cada cousa ao, seu, ao seu sitio. Así que creo que é un, li un libriño que nos ve moi ben a todos e ademais hasta para os nenos que empecen a saber separar e diferenciar, que moitas veces tamén nos dan leción. Sí. Así que eh dicionario Re ilustrado da reciclase no fogar. A, recic a reciclar na casa en en todas partes, eh. Uh -huh.